predición do luns, día 6 de febreiro, será a seguinte. No oeste estarase con moita choiva, no norte con nubes e claros. A zona do interior, na este e no sur estarase nublado. Os ventos soprarán do sur a oeste con intensidade forte. A temperatura das provincias serán os seguintes. Na Coruña haberá 14 grados, en Lugo 13 grados, en Ourense 16 grados e en Pontevedra 15 grados. Sen máis, despedimos hasta mañá. A predición para martes 7 de febreiro de 2017 será a seguinte. Agardamos unha mañá de ceos alternando nubes e claros. Os ventos soprarán do noroeste e do suroeste, con intensidade forte. As temperaturas máximas de cada provincia serán Coruña 13, Lugo 12, Ourense 15 e Pontevedra 14. Isto é todo, hasta mañá. A predición para o 8, día mércores, é a seguinte. No oeste de Galicia haberá nubes e claros e nubrados. Ao norte haberá nubrados. No interior haberá neboas. En no oeste os ceos estarán nubrados. Os ventos soprarán en dirección variables e suaves. As temperaturas máximas de cada provincia serán as seguintes. Na Coruña haberá 12 grados, en Lugo 9, en Ourense 11, en Pontevedra 13 grados. Moitas grazas, isto é todo, hasta mañá. A predición para o xoves 9 de febreiro será a seguinte. En xeral en Galicia haberá nubes e claros, e en algúns puntos estará nublado. Os ventos soprarán do sur na costa atlántica con intensidades fortes. No interior, o vento soprará do sur con intensidade moderada. As temperaturas máximas de cada provincia serán as seguintes. En Coruñas, 14 grados, hará 14 grados. En Lugo, 13. En Ourense, 14. E en Pontevedra, 13.